idea que tamén dixo Erich Fromm a mediados do século XX ou por aí, que é o consumo de ocio. Daquela, eu que estou soa e teño tempo de lecer, e eu ocupo. Ás veces leo, ou fago unha cousa moi sinxela, gravo vídeos, pero pois vou ao ximnasio, vou bailar, son así moi afeccionada ás ruadas, gústame saír á natureza, sobre todo ao monte, á beira do río. Eu podo describir como é o meu ocio. Esta idea de que é un ocio raro, eu comparei ese ocio co ocio que me ofrece a min o mercado, porque é un consumo de ocio. E isto conecteino coa idea das identidades. A identidade, desde a filosofía, pois tamén se falou moito disto, pois teríamos unha identidade persoal, que é o que eu son, é a percepción que eu teño de min mesma. Esta é unha identidade moi importante, porque é na que eu me defino, na que eu me apoio, na que eu construo a miña ética, é a tamén na que sosteño a autoestima e o amor propio. Logo hai unha identidade social, que é esa que se dá nos teus grupos máis pequenos. Pois eu pertenzo a esta asociación, ali vou bailar, pois vou ao ximnasio, máis ou menos pois, vou coñecendo esa xente e eu son alguén no ximnasio. Eu entro ali e hola Eva, e son pois, a señora que adestra con outros máis, non? O que sexa. Non? E logo estaría unha identidade colectiva, que sería esa pertenza a unha comunidade máis ampla. Estas identidades non están desconectadas unha da outra. É dicir, as tres identidades teñen a súa función para eu sentirme tan humana. Xa, se fósemos a identidade máis ampla, para eu sentirme humana é ganar ese sentido existencial como a ser humano. Consumo de ocio. Para min o consumo de ocio rompe cunha das identidades, aquela do medio, que é a identidade social. Eu deime conta que o ocio hoxe é anótate aquí, inscríbete pra, paga, todo o que iso implica. Claro, isto é fácil. De repente, para consumir ocio, eu non teño casi nin que tomar decisións. Eu abro un día o Instagram e hai tal evento. Inscríbete rápido, porque é mercado. Sí, e ademais créanche esa sensación de agora ou nunca, porque hoxe hai que inscribirse, a veces nunha web, para ter acceso a unha venda de entradas. Ou seja, hai moito... Eu que traballei en departamentos de vendas, hai moitísima estrategia comercial aí detrás. Daquela é fácil. Eu anótome e xa está. Eu non teño que decidir, nin buscar que fago, nin preocuparme de como está ali, nin de como chego, porque poñen un autobús, nin de como, porque hai pinchos ou hai tapas a precios populares, e xa está. Eu estou a miña vida, aí no meu traballo, no meu día a día, e eu o día ese vou. Está todo listo. E aí podo crear esa falsa sensación de comunidade. E podo simular esa especie de identidade social. Sí? Mais eu que creo que pertenzo a unha xeración que vivimos aí moi a cabalo, eu lembro, por exemplo, a mí gusta ir ao monte, eu xa sempre vou soa. Lembro de máis nova ir en grupo
E cada persoa, e aquí isto é algo moi importante na identidade social, é o rol que ti ocupas dentro do grupo. Eu era, a min sempre se me dou bastante ben a repostería, eu era a que pois, facía unhas roscas. Ou un biscoito, sí? Ou unha tarta de queixo. E logo había unha que se daba moi ben facer tortillas e facía tortillas. Lembro que había un matrimonio que tiñan uns termos que nós, por exemplo, íbamos para a zona de Trevinca, a Manzaneda, por aí, en decembro, que hai neve, tiñan uns termos que le facían o café na casa, duraba 3 días quente. Sí? Daquela, dentro do grupo social, cada persoa tiñamos o noso rol. E isto supoñía que nos días de antes ti tiñas que ir mercar e preocuparte e encaixar o traballo para que che dera tempo a meter todo ao forno e facer as masas e non? E a outra persoa pois iría polo seu café e preocuparíase ademais de ter vasos, culleres, azucre, sí? E iso era traballo, por suposto. E tiñamos que poñernos de acordo como imos, como non imos, a que hora saímos, cousas así. Pero o rol que ti ocupabas facíate importante dentro do grupo. Facíate necesaria, non imprescindible, evidentemente, poderían vivir sen as túas roscas, sí? Pero facíate importante e necesaria. E ti, dentro do teu grupo, había un sentido para ti. Isto tamén creaba unha intimidade social, unha intimidade de grupo. Ti sabías que a fulanito gustabanlle as túas roscas de viño, pero a menjanito non lle gustaban, e daquela pois apartabas a masa e facías unhas poucas con viño, outras sen viño, e calculabas, porque isto, e cando as sacabas, fulanito, fixen estas que sei que... Coñecías os seus gustos. Eu lembro que cando íamos en decembro, levar turrón, porque era como a nosa pequena celebración de Nadal, e ti sabías que turrón lle gustaba a cada persoa do teu grupo. Había unha intimidade, un coñecemento das persoas, e elas tamén te coñecían a ti. Daquela, o consumo de ocio, pónnolo como moi fácil, sírvenos para evadirnos, por un lado sírvenos. Imos alí e evadímonos das nosas miserias cotiás. Pero que este aí todo organizado a min non me complique. A min que non me complique tamén nos permite evadirnos do propio grupo. Se vou, vou, e se non vou, non pasa nada. Todo funciona sen min. O evadirme de responsabilidades, de compromiso, de cara ao meu grupo, quítame o meu rol e quítame logo a miña importancia e o significado. Permíteme non ter que expoñer a miña vulnerabilidade, as miñas manías e as miñas cousas, pero tamén me priva de coñecer as outras persoas realmente. É dicir, é o que sería a sociedade líquida, é esa idea do consumo de ocio, daquela. Non hai aí identidade social, non hai aí nada realmente humano, é unha falsa sensación de comunidade que pasa a ser só consumo colectivo. E aquí podemos conectar, claro que nos fai manipulables, porque eu ás veces pregúntome, a todas as persoas lles gusta todo o que fan? Ou é que hai, porque eu hai moito tempo que dixen isto cunha amiga, dixen eu, que a soidade é un nicho de mercado. É en sí un nicho de mercado. Calquera cousa que ti fajas, que lle poñas fácil, que van a unha ligazón
3 pasos, estás inscrito, pasarela de pagos, xa pagaches, e mándoche ao teu correo electrónico un código QR, ti ese día tes todo solucionado. E vai ter clientela independentemente de que a persoa lle guste ou non iso. Porque cando ti te tiñas que esforzar para facer estas cousas en grupo, ti elexías o que sí, o que a ti compensábache todo aquele esforzo. Sí? E aí tamén había un autocoñecemento. A min isto gustame, a min isto non me gusta, a isto vou, a isto non vou. Vinculábaste con persoas que tiñan en común contigo, pois polo menos ese gusto pola natureza ou por navegar, eu que sei, que eu falo desde o meu punto de vista, o que a mí me gusta, polo navegar, polo deporte, o que fose. E xa había algo en común. No consumo de ocio, en realidade ti valo facer con persoas coas que ao mellor o que tes en común é esa soidade colectiva. E diríamos que este consumo de ocio pode crear unha sensación de liberdade, pero eres libre para calquera cousa, menos para ser humanamente enteira. E aquí poderíamos ir como a identidade persoal está fragmentada. Eu agora metome nisto e aquí amoso isto, sí? E eu agora metome nisto e aquí amoso outra parte. E logo poderíamos pasar á identidade colectiva, pero en realidade se ti non tes unha identidade social nos teus pequenos grupos, a túa identidade persoal está fragmentada. A identidade colectiva é unha cousa xa que te pilla moi de lonxe. E por iso eu inventei para poder nomear o que quería dicir que vexo en todo, non? Que vexo en todos os teus ámbitos, espazos, en todo o que faz. Aquí volve encaixar a idea da ferida existencial. Porque se eu me apuntei aí e paguei a cota e agora fun e estiven aquí con toda esta xente, que sí, que nos vemos sempre nestes eventos, e pois fun á miña casa, eu non sei quen son esas persoas e amosei só unha parte de min. Aquí volves outra vez a ferida existencial daquela eu quen son. Quen son? Que significado teño? Que rol ocupo aí? Que papel xogo eu nisto que se supón que me encanta, sabes? Son importante? Non. Todo se desenvolve sen ti. Sí? Daquela, e as outras persoas, quen son para min? Cando eu me descoloco dese cousa super... A quen teño realmente?